O que estamos vendo é que a prevención escasea e moito, as faixas de protección da biomasa aos 50 metros de vivenda non se está executando correctamente, volvo a repetir, miles de vivendas en peligro e temos que facer algo. Os lumes son unha nova realidade, os lumes cambiaron, os lumes agora chegan ás portas das nosas vivendas e nada, simplemente a min invitáronme para falar un pouquiño da autoprotección desas vivendas e o núcleo principal que tratamos foi eso, que podemos facer no noso entorno, na nosa propia vivenda para tela o máis protexida posible ante a chegada destes incendios. Esperamos que poñer en marcha isto, que é un inicio, poñelo en marcha xunto co Distrito Forestal e ver de organizar charlas polas parroquias, polas comunidades de montes, en cuanto a estas medidas de prevención, que habría que hacer medidas de prevención, de evaluación e de evacuación, que é dicir, a xente non sabe que facer en caso de que o lume lle chegue a súa casa, e eso debería estar perfectamente organizado e é o objetivo que temos para poñerlo en marcha. Creo que deberíamos potenciar e empezar a ter un plan de evacuacións naquelas zonas que están en risco para que a xente tome conciencia de que por onde pode ou non pode salir ante a chegada dun lume.